Miseducation of Lauryn Hill en 60 segundos. Bueno, tratar de definir este disco en 60 segundos es bastante inabarcable. Este disco ni siquiera puedo decir que sexa un disco de rap, un disco de reggae, un disco de soul. É unha puta obra de arte. Punto. É increíble. Todos os artistas que traballan en el son increíbles. Dos mellores discos da historia, xa non digo do rap en xeral. Este disco é dos poucos discos que é diamante, vale? Estamos falando de 10 millóns de copias única e exclusivamente en Estados Unidos. Foi grabado no estudio de Bob Marley en Kingston, Xamaica. Aquí Lauryn Hill viña de gravar e de ser super éxito con The Fugees. O disco vai sobre todo de todas as problemáticas que Lauryn Hill ten como persoa e como muller, como futura nai, e dos conflictos con Fugees.